Nos vamos ir a Allariz e saudamos primeiramente a María Elena Piaguda Domínguez, que é a voceira do Grupo Socialista no Concello de Allariz. María Elena, saúdos, moi bo día, bo día. Saúdos, moi bo día e grazas por convidarme. Por favor, grazas por estar aí. Bueno, pois se lle parece ben, María Elena Piaguda Domínguez, como voceira do Grupo Socialista no Concello de Allariz, cales son os puntos fortes dese Concello, María Elena? Cales son os fortes? Ben, calquera que nos visite ou que procure Allariz en internet poderá constatar que é unha das vilas máis fermosas de Galicia e que por iso foi merecedora de premios de urbanismo a nivel internacional. Isto é posible grazas a unha acertada rehabilitación funcional do casco histórico e grazas tamén ao compromiso da veciñanza co que, como é natural, consideran de seu. A máis desa estética ben coidada e dun abondoso patrimonio histórico-artístico, contamos cunha arteria fluvial de notable entidade como é o Arnoia e tamén temos o privilexio de nos atopar inscritos na Reserva da Biosfera Área de Allariz. Se me permite, señora voceira do Grupo Socialista no Concello de Allariz, e ora os puntos débiles, perdón por o tema dos puntos débiles. Ben, sempre hai puntos débiles en todas as cousas. A percepción para as persoas do rural é de que todo se invirte na vila. É evidente o desequilibrio entre ese paraíso urbano e as 92 aldeas que conforman o territorio do Concello de Allariz. Estase a producir unha rápida agonía demográfica, pero nas aldeas, aínda vive xente, e esas persoas teñen dereito a que os seus tributos se destinen na medida do posible a melloras no seu entorno máis inmediato. Por outra banda, o Concello vese na obriga de asumir competencias impropias en materia de educación e asistencia social, por exemplo, das que deberían facerse cargo tanto Xunta como Estado, e que supón unha merma nas arcas municipais. Estamos a falar de case medio millón de euros, uns cartos que nos virían de maravilla para invertir tanto na vila como nas aldeas. Paralelamente, señora vocera do Grupo Socialista no Concello de Allariz, como se atopa este Concello, falamos de Allariz, no noso rural? Falar do rural, pois é Allariz, pero atención porque vostede tamén acaba de nomear tamén esas aldeas, esos povos que tamén forman parte dese Concello. Efectivamente. Facer unha política valente a prol do rural non é doado, porque o problema é máis económico que demográfico. Os concellos pequenos sofrimos unha forte infrafinanciación na que os tributos propios só supoñen un 27% do total da financiación. A financiación autonómica estatal ten un carácter finalista, é dicir, que as subvencións teñen que ir só destinadas ao que fixan as bases desas achegas. E o Concello carece de potestade para pasar partidas desa financiación a outras cousas. Por lo tanto, onde non hai cartos, teremos que tirar de creatividade. E para iso é fundamental empezar por unha comunicación bidireccional coa veciñanza, in situ, por exemplo, nos locais sociais das asociacións veciñais, favorecendo a participación cidadá para aclarar cousas, que a veciñanza poida aportar iniciativas ou opinións sobre o que lles atinxe directamente, ou mesmo levando a cabo unha labor pedagóxica en temas, por exemplo, de saúde, conciencia ambiental ou uso de ferramentas tecnolóxicas. É importantísimo tamén manter en boas condicións as vías de acceso ás aldeas para facilitar a mobilidade e a cercanía aos servicios fundamentais que están na vila. Unha especial atención á limpeza das beiravías e a manteñer a superficie de rodadura das estradas lisa e sen fochancas. Pero tamén contra atraer novos veciños, cuns bons accesos que os comuniquen facilmente co lugar de traballo, así como cunha eficiente conexión digital. Tamén podería axudar a publicación na web do Concello dun catálogo de vivendas rurais disponibles para venda ou aluguer con ubicación, con fotos características, porque normalmente non están anunciadas ni teñen un cartel de venda. Vivir no rural é máis asequible e soluciona o despoboamento e a ruína das aldeas. Porque, se me permite, María Elena, é unha de tantas propostas que vostede poñen por encima da mesa, non? Por enriba da mesa, non? Porque, dende logo, hai que ampliar a vista máis alá do casco urbano de Allariz. Conforma un territorio de 86 km cuadrados, todo o Concello. Vai ser bo tanto para os habitantes como para ampliar vistas cara ao turismo e mellorar toda a condición do Concello. Falounos fai uns minutiños dese aspecto da materia de turismo. Vostede, como portavoz voceira do Grupo Socialista no Concello de Allariz, que aspectos mellorables en materia de turismo poden lembrar, poden recordar, pode decirnos que se poden mellorar?
Bueno, non é doado porque o sector turístico constitúe o principal motor económico de Allariz, e traballase moito neste aspecto. Pero poderíamos darlle unha voltiña máis para que o visitante pase entre nós máis tempo, incidindo, por exemplo, en 3 aspectos. Deseñando e promocionando unha rede de sendeirismo que percorra non só o núcleo da reserva, senón tamén as zonas tampón e de transición, repletas de vegetación autóctona e cun gran patrimonio histórico-artístico e etnográfico que compre seguir documentando e promocionando, conseguindo que o claustro do Mosteiro de Santa Clara poida ser visitable, por se tratar do claustro barroco máis grande de España. En terceiro lugar, eu resaltaría a rehabilitación da rectoral de Santa Mariña de Augas Santas. Por exemplo, rehabilitando o espazo que había de casa parroquial para non alterar totalmente o uso original, creando unha zona de aproveitamento educativo, por exemplo, para a formación agraria, xa que conta cunha finca importante adxacente, e que conteña un área informativo documental sobre unha das zonas máis interesantes dende o punto de vista histórico de Allariz, xa que vimos dende petróglifos, o castro da cidade de Armea, a igrexa de Santa María de Augas Santas, a basílica inconclusa da Asunción e a posible sauna castrexa que hai na súa cripta, coñecida como os Fornos. Pois ben, esa área informativo documental podería repartirse nun centro de interpretación de todo o conxunto e tamén un espazo para a conservación dos fondos patrimoniais ligados á tradición de Santa Mariña. Pois María Elena Piaguda Domínguez, voceira do Grupo Socialista no Concello de Allariz, algunha cousiña máis? En resumo, convido a todos os ouvintes da Xera que se acheguen a Allariz para desfrutar do seu rico patrimonio, da súa reserva da biosfera, e aínda que só sexa con unha motivación puramente hedonista, da súa pureza atmosférica e da súa gastronomía. Se animen a compartir connosco e a poder ser a habitar esta fermosa paisaxe cultural que conforma Allariz. Claro que sí, pois María Elena, moitas grazas, hasta a próxima. Grazas, saúdos, bo día. Moitas grazas a vostedes. Bo día. Bo día.